Bueno, boa tarde, imos a dar comezo á sesión ordinaria do pleno correspondente hoxe 31 de xullo de 2025. O primeiro punto na orde do día é a aprobación do borrador da acta anterior, que foi a do 25 de xuño de 2025, que se non teñen que facer ningún comentario ao respecto, dámola por aprobada por unanimidade. Moi ben, grazas. Segundo punto, dación de conta das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, que tiveron acceso todos os grupos, grazas. E o terceiro punto é proposta de festivos locais para o ano 2026. Propoñer como festivos locais para o calendario laboral do ano 2026 os días 17 de febreiro, martes de Entroido e 8 de setembro ao virse do portal. Dar traslado presente acordo á Subdirección Xeral de Relacións Laborais. Sometí a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro o Partido Popular, resérvanse para o pleno PSOE, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Non sei se queren os grupos algunha intervención en este punto. Non? Pois pasamos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai. Abstención. Abstencións. Vale, de acordo, queda aprobados festivos locais, grazas. Pasamos ao punto cuarto, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello demande un paso peonil sobre o ferrocarril entre Valdepereira e Sampaio. O Concello de Ribadavia demanda a Axencia Galega de Infraestructuras da Xunta a creación de un paso peonil na ponte sobre o ferrocarril da estrada OU 406, que o Concello lle demande a DIF a cooperación en participación nesta obra de mellora da seguridade viaria, como a administración tamén afectada. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común, resérvanse para o pleno PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, boa tarde a todos, boa tarde a todas, tamén aos que nos puedan estar vendo desde a casa. Moi breve, porque creo que está todo moi ben explicado e en todo caso hai bastantes mocións. Máis que nada, traemos isto, como todos e todas vos coñecedes, porque a Xunta AXI comezou neste mes que remata hoxe a realizar unha mellora moi demandada por parte dos diferentes grupos, tanto da oposición como dos diferentes gobernos, e desde o noso punto de vista votábamos moito en falta que evidentemente esa mellora, que sin dudas é sustancial, morrera ou finalizara xusto na ponte do ferrocarril, non? E sobre todo porque queda totalmente incompleta, inconclusa, e desde o noso punto de vista esa mellora, se non se realiza esa pasarela peonil sobre o ferrocarril, pois de pouco vai a valer a outra, non? Falouse en comisións e é certo, totalmente certo, e esa é a nosa intención, é que no ano pasado xa pasaron, non calculo porque a verdade que non tiven tempo de revisar a ata, pero como mínimo foi antes de novembro de 2024, co cal estamos dos 8 meses, 9 meses, quizáis máis, quizás a pasou un ano, desde que o Pleno modificou, lembrades todos, a súa calificación. Entonces, desde o noso punto de vista, bueno, é un toque de atención e entronca bastante co punto seguinte, que tamén é do noso grupo, que pide unha modificación do PEPRI, e é un toque de atención, insisto, de que un goberno con amplísima maioría, absolutísima, cun goberno que está chamado como mínimo a ter o apoio seguramente en cuestións sustanciais como é modificacións de normas urbanísticas, a ter o apoio incluso de todo o pleno, só hai que consensuar mínimamente con todos os grupos da oposición e ter ganas de tomar iniciativas. Como o goberno non toma iniciativas nin nesta modificación puntual, neste caso sería do PEXón, nin do PEPRI, nin de outras cuestións importantes que son competencia plenaria, pero que a iniciativa corresponde única e exclusivamente ao goberno, por cuestións obvias, entendemos que o noso grupo temos a obriga de traerlo aquí a pleno, como mínimo para que se debata ou, no mellor dos casos, para que se aprobe e o goberno faga caso. Agardemos que este sea o caso e creo que non hai unha soa excusa, tanto neste punto como no seguinte, que despois abordaremos para que se vote como mínimo en contra, non? Sin máis por ahora, nada máis. Grazas.
moi boa tarde a todos os compañeiros e a xente que nos poida estar seguindo e o público asistente. O BNG vai votar a favor, evidentemente, desta moción porque creo que fai un ano que a presentamos xa aquí, creo que daquela xa salirá aprobada. Bueno, non nos recordo se saiu aprobada por unanimidade ou non nos recordo, a verdade, pero bueno, presentouse e tamén estes días recordábamolo, porque claro, todos vemos que se fixeron obras, que se están facendo obras, as obras da DIF xa están rematadas, unhas obras que custaron moitos cartos, é verdade, e bueno, serviu para darlle unha seguridade a eses taludes, pero tamén hai que contemplar a seguridade de, como se dice aquí, como dixemos nós, os peóns, bicicletas ou incluso o tránsito de coches ou de camións. Eu, cando empezaron a facer as obras, despois poderános decir o grupo de goberno se como vai quedar rematada esa obra, porque cando empezaron a facer as obras eu entendía que dentro do Quitamedos se estaba facendo evidentemente como parecía ser unha senda peonil para pasar a xente, pero agora quitouse o Quitamedos para atrás, entonces parece que para ampliar un pouquiño a carretera, pero que os peóns van estar igual en peligro ou máis. Despois gustaríame que me aclararades, porque eu veía, o sea, para mí parecíame que como iba a quedar co Quitamedos e por aquí os peóns, sí que era un paso para incluso bicicletas, porque quedou un pouquiño ancho, quedou mellor, pero ahora tal e como quedou, vexo igual de peligroso. Entonces, bueno, imos apoiala tamén, e sobre todo porque o 24 de xullo o noso deputado en Madrid tamén rexistrou no Congreso información sobre isto e sobre as obras que fixera a DIF e as obras que está facendo agora mesmo AXI para ver como se pode solucionar. Por a miña parte, nada máis, grazas. Nos votamos a favor. Nada máis. Anda para o grupo. Boa tarde a todos, todas. Nos, evidentemente, como xa relato o propoñente da moción, vamos a votar a favor, porque todos os grupos estamos a favor desta mellora. De feito, todos os grupos me parece que propusemos a este pleno. Tamén decir que por parte deste goberno pois xa se tiveron conversas con AXI para cometer esa reforma, por motivos que tamén comentou xa o proponente da moción, por motivos de que no plan xeral esa infraestructura ten unha protección ambiental, non se pode acometer ningún tipo de modificación na ponte. Compete este pleno e así fará este goberno cando así o teña preparado, pois fazer esa modificación puntual tanto deso como outras cuestións que temos que modificar do plan xeral, non? Unha vez feito eso, pois se poderá cometer algo sobre a infraestructura da ponte. Con respecto ao tema da senda peonil, pois nada, é unha senda peonil, o Quitamedos vai hacia fora da estrada, é como unha acera non ten Quitamedos cara a carretera. Eu entendo, a ver, é un punto de vista, unha percepción da acera, pero é como a que vai a Layas, que entra hacia o balneario de Layas, tamén está o asfalto e hai unha senda peonil de cemento ao mesmo nivel. Ese Quitamedos para evitar que os vehículos se desplomen por a barreira, pero bueno, eso que entendemos nós, pero é unha senda peonil. E nada máis, vamos a votar a favor, evidentemente, e sin máis. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Sobre todo, grazas a todos os grupos para que salga de novo a petición de que se reivindique esta demanda. Pero un matiz, por suposto, agradecer tamén ao grupo de goberno que permita que salga aprobado. Creo que é honesto decilo, pero tamén é obrigatorio decilo pola nosa parte, que a explicación do portavoz do goberno neste caso non nos parecen argumentos de suficiente calado, e me explico.
É certo que hai conversas con AXI, as mesmas conversas que xa o anterior goberno de coalición tivemos. É certo, polo tanto, que a AXI, que é da Xunta de Galicia, non do Estado, da Xunta de Galicia, lle compete abordalo. E, polo tanto, coñece esta demanda. Esta demanda que recordo, polo menos nestes últimos 10 anos, creo que foi o noso grupo en 2016 que o trouxo por primeira vez. Desde entón o trouxeron todos os grupos, creo recordar, e senón todos o vamos a apoiar, porque é algo que lle demandan os veciños de San Pallo, Valdepereira, a todos os que estamos aquí. Agora ben, eu volvo a reiterar o que dixen ao principio, e o fago unha alusión ao que dixo o portavoz, neste caso do goberno, neste punto, quero decir, Miguel, e é que sí, efectivamente, ten que vir a este pleno unha modificación puntual do PSOE, pero quen o ten que traer a pleno é o goberno, e quen ten que facer esa proposta de acordo non pode ser nin Rever un Común, nin BNG, nin PSOE, é o goberno, é o alcalde en concreto quen o pon na orde do día, e a labor a quen lle corresponde, e insisto, xa o dixen, e Maite decía que quizás había máis tempo, eu xa dixen polo baixo mínimo 9 meses. Eu creo que tempo suficiente, e agora vemos que o goberno non facer os deberes que lle encarga o pleno e que lle encarga que eles mesmos votan neste pleno, agora, por culpa diso, a AXI ten unha excusa perfecta para non facer o final de obra e acabar ben a obra e acabar ben a seguridade e facer a ponte. Entonces, non é só pertinente traer de novo esta moción, é que, por desgracia, é probable que se en 6 meses o goberno non volve, antes de que acabe o ano, mellor dito, o goberno non volve traer esta modificación puntual ao pleno, eu creo que calquer grupo da oposición deberíamos volver a traerlo, porque creo que esa sería o colmo desde o noso punto de vista, e agardo que eso non sea así, agardo que desta vez vaya, e de novo reiterar o agradecemento para que se haga aprobado. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello mellore o seu PEPRI coa redacción e aprobación de modificacións para a súa actualización. Señor secretario. Que o Concello de Ribadavia encargue a redacción da modificación do PEPRI para a súa aprobación polo Pleno Municipal. Que o Concello teña en conta esta labor as seguintes premisas: encaixar as novas necesidades como placas solares en teitos non visibles ou outras superficies como patios, reforzar a facilidade de acceso a infraestructura de telecomunicaciones como fibra óptica e internet e buscar o aumento das áreas inmobles nos que se permitan novos materiais como, por exemplo, o cemento. Que se aborde estas modificacións consugando tanto participación técnica ao sector arquitectónico de profesionais públicos e privados, como tamén se intente consensuar con todos os grupos municipais. Que o Concello retome a idea de encargar a redacción do ARI de Francelos, Sampaio e Campo de Redondo. Sometía a votación o tenso seguinte resultado: votos a Pol Ribeiro en Común, resérvanse pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. De novo intentarei ser sintético e breve. Este é un novo exemplo de iniciativas que desde o noso punto de vista o goberno debería de mutuo propio acordo debería traer aquí. Debería. Nós desde logo queremos ser coherentes tamén con o noso programa electoral e o programa de goberno que levábamos en 2023, e evidentemente este era un deles. E estou seguro que esta é un novo exemplo de que o mellor o levaban máis grupos, descoñezo. En todo caso, estou seguro que máis grupos van estar a favor. Non só porque o demanden os veciños, sino por un par de cuestións que pasarei a resumir. Primeiro, é unha norma que, sendo boa, xa, para ser norma, xa necesita actualizacións. Primeiro, xa tuvo algunha actualización pequena, pero necesita máis, necesita moitas máis. O poñemos como exemplo, e eu creo que a principal sería o acceso ás enerxías renovables. É unha incongruencia bastante importante estar desde os poderes públicos, desde as administracións, sean Xunta, Concello e Estado, falando de enerxías renovables, do acceso, da democratización do acceso ás enerxías renovables, da riqueza enerxética, de non ter pobreza enerxética nas casas. É unha incongruencia importante que todas as subvencións que hai vixentes
todas pasan polas ser enerxías renovables, non hai outra opción a que os fondos europeos subvencionen outro tipo de enerxías. O propio Concello xestiona o plan de vivenda que é unha competencia autonómica, pero que son fondos europeos e é designación a través dun convenio estatal, e, sin embargo, non hai ninguna ventaxa, non se contempla no propia norma municipal, non se contempla nada de colocación de toda a infraestructura que necesita unha casa ou incluso un edificio público para enerxía renovable, e estamos a falar tanto de aerotermia, podemos falar de xeotermia, podemos falar de todas esas infraestructuras que, e o digo tamén por experiencia, había que batallar ben o promotor, ben o arquitecto cos funcionarios para ver unha solución, porque a norma non o permitía. A norma non o permitía. Entonces, eu creo que, francamente, o Pleno temos a obriga de adaptar a norma aos tempos, o Goberno agardo que así o faga, e hai unha segunda consideración. Aquí simplificamos tamén con placas solares. Evidentemente, habería que abordalo de maneira consensuada. Evidentemente, todos queremos proteger a parte externa ou a parte pública cara á rúa, pero hai outras partes dos tellados que non están cara á rúa. Isto por un exemplo. E, por certo, está moitas veces cheo de antenas, de parabólicas, de velux, que si se permiten, porque son anteriores a 1999, que cando data a norma. Entonces, eu creo que o método que propoñemos de traballo, máis alá de que sea iniciativa do Goberno municipal, é que se faga unha mesa, unha parte política de todos os grupos para consensuala, pero tamén unha parte técnica na que non só estean presentes a visión dos funcionarios, sino tamén dos técnicos arquitectos privados que traballan todos os días co PEPRI, que controlan moito máis seguramente que todos os que estamos aquí, máis que nada porque é a súa norma básica de traballo. Outra cousa é que, evidentemente, os seus intereses non deben ser e non o son o público, por iso nós tamén temos que estar. Pero si unha mesa mixta de traballo creo que sería o máis acertado para atinar con unha fórmula que contente e sea boa tamén para a conservación do casco histórico, porque hai que facer unha reflexión pública que deberíamos facer todos neste pleno, e é, se non é atractivo vivir no casco histórico, se non é accesible, se non é fácil, se non tes todos os beneficios da tecnoloxía que en 2025 hai, non vas a vir a gastarte o teu pouco diñeiro en un sitio que sea incómodo e non sea accesible ás novas tecnoloxías. E por eso creo que o Goberno, e neste caso co apoio do Pleno, debe darlle solución a esta demanda. E por último, tamén outra reflexión desde o noso punto de vista, e é que hai xa unha lei de rango estatal. O digo porque son consciente de que a Comisión PEPRI, que se reúne, no mellor dos casos, trimestralmente, moitas veces ralentiza o procedimento administrativo. Desde o noso punto de vista temos dúas opcións: ou axilizala esa Comisión PEPRI. Creo que eso de ir acumulando casos para a súa convocatoria non é xusto para os expedientes que están esperando a ser convocada, e ralentiza o que xa unha obra xa é lenta, máis vamos ao Concello, aínda ya ralentizamos máis. Creo que non é xusto, non é bo, porque podemos perder inversións neste municipio que tampouco sobran, e o Concello debe facilitalo. E por último, a propia lei permite incluso que o propio funcionario non necesite desa comisión para resolver. Iso é así, o poden consultar, pero é así. E por último, tamén pedimos, e sabeu varias veces a Pleno, non ten nada que ver co anteriormente falado, pero creo que era necesario dicilo e recollelo, que nesta legislatura nos gustaría que o Goberno comezara, polo menos iniciara os traballos de redacción ou encargar a redacción
de novos ares para Francelos, Sampaio e Campo Redondo. Quero recordar que neste momento só hai dous, que o da Vila de Ribadavia e o de San Cristóbal, de Rego de Igón. Co cal creo que tamén é xusto recordalo. Sin máis, moitas grazas. Gracias, boa tarde a todos. Epa, que non me chega. Ai, arrima. Ben, pois desde o BNG vamos a apoiar esta moción porque nos parece importante, nos parece clave dentro do que xa se ten falado moitas veces aquí, que é non perder habitantes. Temos que guardar habitantes e temos que traer máis habitantes para Ribadavia. Temos un casco histórico precioso, temos que facilitar que a xente poida arreglar as casas e que as poida habitar, porque nos interesa a todos ter ese número de cidadáns que viven aquí no Concello de Ribadavia. Evidentemente, se non hai internet nunha casa, por favor, hoxe en día, quen se vai a meter nunha casa na que non vas a ter acceso a internet? Hai que ser razonables. Existe un plan para a protección do casco histórico moi necesario para evitar que se fagan as barrabasadas que se fixeron anteriormente, con todas esas construcións raras que se permitiron naquel tempo, pero hoxe en día non se permiten e está moi ben que se protexa. Pero de todas maneiras temos tamén que protexer o dereito das persoas a vivir no casco histórico, e para iso necesitan internet, polo menos, que teñan paneles solares en zonas onde non se ve. Parece do máis lóxico e evidente. Parece rarísimo que alguén se opoña a que melloremos a calidade da casa e melloremos o consumo enerxético, pois simplemente porque temos unha norma que está fora de lugar, fora de tempo, digamos. Os tempos van cambiando, o plan, o PEPRI tense que adaptar como a todos nós aos novos tempos. O sea que, por lo tanto, por esta parte vamos a votar que sí. Tamén moi importante tamén o da redacción do ARI de Francelos, Sampaio e Campo Redondo. Son unos lugares cheos de historia, cheos que poderían estar cheos de vida, cheos de veciños, e que os temos abandonados. Entonces, é verdad que é unha obra importante que necesita moito financiamento, que necesita anos de traballo, pero o primeiro para poder facer algo é empezar a facer unha redacción do área. Por todo isto é o que vamos a votar a favor. Gracias. Nós tamén vamos a votar a favor neste punto. Nada máis que engadir, despois das dúas intervencións dos grupos, tanto o propoñente como o BNG, a voto a favor do PSOE, nos coincidimos tamén. Votamos a favor da moción, así máis. Ben, grazas de novo a todos os grupos por apoiar esta iniciativa e reiterar, si creo que o Goberno ten na súa mão realizalo, non só brindar boas palabras e votos positivos, sino que evidentemente a labor de Goberno é moito máis. En todo caso, no remate do ano, e sobre todo sendo conscientes que fai falta quizás colaboración externa para proceder, por exemplo, axuda técnica ou contratación de redacción, entendemos que si no propio orzamento 2026 non se recolle por parte do Goberno ninguna iniciativa ao respecto desto, entendemos que non o vai a facer. E nese sentido, evidentemente, nos veremos na obriga de volver a traelo aquí e volver a reivindicalo as veces que faga falta. Agardemos que non sea así desde logo, porque creemos que é necesario. E por último, ademais de agradecer, un rogo que tiña para a final do pleno, pero xa aproveito agora neste sentido. Creo que xa pasou o tempo suficiente como para continuar con unha única arquitecta no Concello de Ribadavia. Creo que esta área hai que reforzala.
de nada vale facer boas normas, de nada vale actualizar o PEPRIS e despois temos unha técnica únicamente cunha carga de traballo importante, ou polo menos que debemos aspirar a que volva a ser importante, entre outras cousas porque creo que todos e todas sabemos que gran parte da financiación dos concellos depende justamente das tasas de obra. Sen máis agradecer e seguimos insistindo. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción do BNG pola mellora dos servizos da estación de autobús. Señor secretario. Demandar da Xunta de Galicia a ampliación do horario da apertura da estación de buses de Ribadavia, cando menos entre as 7 e as 20 horas. Solicitar á Consellería de Mobilidade unha serie de melloras na estación de buses de Ribadavia que dignifiquen o seu servizo público, dotación dunha marquesiña, bancos e baños públicos para que os usuarios se poidan resguardar mentras a estación está pechada, limpieza e ornato das instalacións, en especial o pintado das instalacións e a reparación do mobiliario. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvanse para o Pleno, PP, PSOE e Ribeiro en Común. Grazas, señor secretario. Ten a palabra o BNG. Bueno, pois con esta moción, como xa pon aí, que queremos? Pois queremos mellorar a nosa estación de autobuses, que é o punto central de transportes públicos que temos na comarca do Ribeiro. Digamos que para nós, ahora mesmo, tal e como está, non ofrece ningunha benvida agradable a xente que chega a Ribadavia por ese punto, nin tampouco ofrece pois un uso público en condicións. Digamos que, como pon aí, para nós carece de algunhas cousas que son moi importantes, porque vemos que só hai un banco a intemperie para sentarse a xente cando a estación está cerrada. Pedimos no seu momento que se colocara unha marquesina, e penso que algún banquiño máis que non viría mal, xunto coa colocación de marquesina. E tamén recalcar que cando a estación está pechada, a xente non pode acceder aos baños públicos. Entonces eso tamén é un problema, porque se a xente está esperando bastante tempo que chegue o autobús, pois non é de recibo que non estén abertos os baños para que poidan utilizalos. Chaman a atención, e desde aí sempre, algunhas veces se parchearon estas fochancas que se ven por ali cando entras en coche a buscar a alguén ou cando chega algún autobús. Entonces hai que darlle tamén unha pequena atención. E despois tamén nos parece que estas, como se chaman, as plantas ou os que se colocaron, as jardineras, xa tamén se esqueceron, teñen non sei que planta tiñan, pero ahora xa está como seco, entonces dá moi mala imaxe. Demandamos aquí tamén que se atendan un poquinho máis as franxas horarias, polo menos as de máis demanda, que para nós son entre as 7:15 e as 8:30, e as 11:30 e 15:30. Por lo menos que se atendan estas franxas que son as de máis demandan. E recordar que o transporte público en bus tamén depende da Xunta, non só os problemas que temos co tren. E dá a sensación de que nos preocupamos máis desde a Xunta por eses trens turísticos que están, sí, aparecendo por aí, ca realmente no transporte público que creo que merecemos neste concello en outros. Por a miña banda, nada máis. A mí gustaba a moción por moitos motivos, pero tamén por este último que apuntaba ahora Maite, dá a sensación na opinión pública, obviamente a opinión pública, que falo dos medios que son os que controla o Partido Popular en Galicia e que, entre outras cousas, já axuda, non digo que sea a única causa, pero francamente a calquera já axudaría a ganar eleccións, ou polo menos a ter bastantes máis votos dos que se teñen. E é así, é dicir, o tren, sobre todo nesta provincia, está mellor comunicada esta provincia que nunca na historia. Iso é así. Ahora ben, é certo, podemos falar de cercanías e de outros servicios que ao cidadán da pé
lle repercute diariamente. Eu vou a Madrid o mellor unha vez ao trimestre. Haberá xente que vai todos os días a traballar e que incluso lle permite vivir aquí e teletraballar en Madrid, co cal estamos gañando ciudadanía e veciños. Agora ben, a xenda a controla o Partido Popular e moitas veces se nos esquece que a competencia de transporte por estrada en Galicia é autonómica. Ten que vir o Estado a falar de que vai estudiar a posibilidade dun cercanías, cando hai outras comunidades autónomas que a Xunta, a comunidade, o goberno autonómico e as deputacións participan do cercanías. Entonces, creo que é un debate injusto, é un debate tramposo, e creo que é necesario mocións como estas e creo que xa se trouxo tamén durante estes anos diferentes grupos e creo que vou recordalo porque ao fin e ao cabo podemos ter un AVE moi bo tanto para recibir xente como para usar os propios veciños se non temos, non todo o mundo ten vehículo propio para chegar a Ribadavia desde Ourense por transporte por estrada, por exemplo, difícil é como unha infraestructura que queda incompleta, non? Entonces creo que vou reclamalo donde se reclamou no seu tempo e eu estaba daquelas por ali traballando, era no Parlamento Galego na legislatura 2015-2016-2020 no plan, cando se estaba redactando o plan de transporte por estrada e desde logo o papel da Xunta con algún escándalo, por certo, como foi o da empresa Monbus, que tamén se tapou moito, non sei por qué, un auténtico escándalo, se pasa no goberno de Estado saldría en toda a prensa que está salindo ahora por cuestións bastante menores, e aquí en Galicia se tapou, e desde logo un plan que non aborda a necesidade real que hai en Galicia, a dispersión, o envellecemento, non hai centros comarcais desde os cales descentralizar o transporte por estrada, que sería o lóxico. Aquí en Ribadavia e Carballiño poderían descentralizar a outros municipios. Non hai nada diso, non hai un planteamento de país, ao fin e ao cabo, porque non hai un goberno de país, non? Desde o noso punto de vista. Nos, evidentemente, vamos a votar a favor. Nos vamos a votar a favor. Gracias. Nos tamén imos votar a favor, é dicir, sempre que traen mocións deste tipo que o que buscan é mellorar e implementar novos servicios aos nosos veciños, este grupo está sempre a favor, polo tanto non hai moito máis que engadir, salvo que estamos de acordo e imos votar a favor. Nada máis, gracias. Moi ben. Venda de peche para Benega. Bueno, pois agradecer aos grupos que apoyen bueno, como reiteran os nosos compañeiros, cando se traen as mocións nos pensamos nos veciños como usuarios tamén de trens e autobuses, que vemos que cada vez estamos quedando máis aislados, co fácil que agora é justamente o que acaba de decir Brais, chegar de Madrid a Ourense, e o difícil que é despois desde Ourense tan preto como está de Ribadavia, pois acercarse nun autobús ou nun tren. Entonces non debemos deixar isto de man, porque hai moita xente que non pode ter un coche ou que non pode, como sempre decimos, pagar un taxi. Entón, incluso se falar en algún momento que se iba a estender o transporte público de Ourense, que iba a chegar hasta Laias, nos reclamáramos que se poidera estender incluso hasta Ribadavia, se falara en algunhas ocasións ou en moitas de un transporte comarcal que puidera unir os concellos do Ribeiro, por lo menos, que non estamos tan longe uns dos outros e quedase todo en nada. Entonces eu creo que hai que incidir e agradecer ao goberno que apoie e que sobre todo que intente solucionar estas eivas que seguimos tendo en Ribadavia. Moitas grazas. Moitas grazas. Pasamos, polo tanto, a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción do BNG a prol dun convenio coa Deputación de Ourense para mellorar a execución das obrigas sobre faixas de xestión de biomasa. Instar a que a Deputación de Ourense cree un modelo de convenio marco que permita aos concellos con menos recursos delegar na institución provincial a execución subsidiaria aos traballos de limpeza, así como a súa xestión, liquidación e cobro.
reclamar a transferencia das competencias do Catastro á Xunta de Galicia e, mentras esta non se produza, propoñer un convenio co Ministerio de Facenda para a xestión do mesmo co fin de revisar os datos catastrais e edificar correctamente as estruturas das parcelas. Sometí a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvase para pleno PP, PSOE, Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Bueno, pois aquí nos acordos creo que queda moi claro o que pedimos con esta moción. Pensamos que a Deputación e todas as institucións que poidan pois deben colaborar cos concellos, os que sempre a veces teñen que asumir competencias, repetímolo insistentemente, teñen que asumir competencias que a veces non poden ou non deben. Entonces, pois colaborar a Deputación con estes concellos para garantir esa limpeza e esa roza da biomasa nas zonas de protección contra incendios forestais. Non nos parece de recibo que se descargue na veciñanza este problema, enviándolle estas cartas que nos están chegando a todos, tanto neste concello como en outros, e incluso con ameaza de reclamacións dos gastos de limpeza. É verdade que entendemos que as fincas, montes, etc., deben estar limpos, porque agora botamos as mans cando veñen estes incendios que asolan tantas hectáreas e queiman a natureza que tan privilexiada temos en Galicia. Entonces, evidentemente, as fincas e os montes deben estar limpos. Reclamamos este modelo de convenio marco que permita aos concellos con menos recursos pois delegar na institución provincial a execución destes traballos. E tamén presentamos unha especie de reclamación para que a Xunta axude a identificación dos propietarios, porque a veces estas fincas pasan de avós a netos a fillos, é moi difícil, ou incluso xente que morreu ou xente que está fora, pois a total digamos que identificación das fincas, e incluso xente que, bueno, que sabendo que son fincas, pois que fai como que non vai con el. Eso tamén é verdade. Nada máis por a miña parte, grazas. Ben, nos vamos a votar a favor porque as medidas que propón o bloque nos parecen ben, pero unha reflexión. Desde o noso punto de vista, eso pode, sin duda, mellorar a situación, pero non a vai a resolver. A solución, por desgraza, dada o tipo de poboación que temos, o territorio e a sociedade tal e como está, non só envellecida, sino o rural totalmente abandonado. Estou seguro que dos 13 que estamos aquí todos temos algunha propiedade en algún monte que non sabemos acceder a él. Eu, polo menos, así é, e iso denota un problema da propiedade da terra en Galicia, da propiedade agraria e do monte, que cambiou sustancialmente no último século. E, sin embargo, e fundamentalmente desde que foron morrendo os nosos avós, nomeadamente, non? Nese sentido, o que non é normal, o digo, o PP pode decir que houve varios gobernos en Galicia. A realidade cuantitativa e non cualitativa é que a maioría foi gobernada polo Partido Popular e sigue gobernando polo Partido Popular. E non é normal, de verdade, non é normal que un país ou un territorio, unha sociedade, sufra tantos cambios e cambios tan profundos na súa estrutura social e da propiedade da terra e o seu goberno non faga absolutamente nada ao respecto. Entonces, ou se empeza por aí, o problema dos incendios, bueno, pode estar moi ben para as empresas que se dediquen a xestionar a loita contra o lume, está moi ben, para os funcionarios que fan unha enorme labor, os traballadores, unha cousa non quita a outra, pero é certo que sempre decimos, o malo que a veces só nos acordamos no verao, que a mellor loita contra o lume é a prevención, e iso en Galicia, a Xunta de Galicia, outros gobernos non tiveron tempo, porque isto, insisto, debe ser unha reforma de raíz profunda, de facelo por consenso, e o último goberno que quiso abordarlo, polo menos puxo o debate en riba da mesa, que foi o bipartito e era Suárez Canal o conselleiro, non tivo nin tempo, nin tivo a colaboración de moitos concellos do Partido Popular ao respecto. Sin embargo, creo que é fundamental,
e oxalá o faga o PP, a min dame igual quen o faga, pero quen aborde como mínimo o tipo de propiedade da terra que temos actualmente e que non obedece a unha realidade, sino a un abandono e a un descoñecemento do medio rural que temos os herdeiros, non? E aí é gran parte, máis alá de que tampouco hai unha política forestal propiamente dita, non hai a visualización, e non me quero enredar, pero é un tema que sí que me gusta. Só hai que ver, todos recordamos cantos aserradeiros había antes en cada concello. Galicia era potencia en tratar a madeira, en cultivala e en aserrar para tamén producir aquí, non só para exportar leña, sino tamén para producir aquí. Toda esa sabiduría se foi perdendo. E, sin embargo, está sendo sistemáticamente sustituído, que era o piñeiro, creo que do século XVIII, a súa introducción, por unha raza que non é autóctona, non só non é autóctona, sino que é perigosísima, como vimos nos incendios de Portugal de fai 10 anos, que a partir dos cales a República Portuguesa comezou a legislar para protexerse do eucalipto, e que, por desgracia, no debate de Altri está presente. En Galicia non temos república, ni tampouco temos un goberno autonómico propiamente digno para legislar nese sentido e protexer a poboación, sino que máis ben o que non queren en Portugal pretenden instauralo no corazón de Galicia. Agardemos evidentemente que non sea así e que se agorde unha política forestal digna de tal nome. Grazas. Votaremos a favor, perdón. Ben, boa tarde a todos e a todas. Bueno, o Partido Socialista coñecemos os atrancos cos que se atopa un concello, como é o Concello de Ribadavia, en materia de prevención e protección contra os lumes con terrenos abandonados ou casos supostos nos que ou ben non se coñece o dono real ou se o propietario vive fora ou está ilocalizable ou directamente pois ignora os avisos que se envían. Entonces, o Concello consideramos e sabemos que non ten capacidade pois para actuar. A moción no punto 1 pois nestes casos supostos que sexa a Deputación quen actúe en apoio aos concellos asumindo esa xestión subsidiaria de limpeza nos parece ben, porque, bueno, vimos como onte concellos como de Carballeda de Avia e a Cañiza sufriron incendios nos que hubo riscos tanto para veciños e veciñas como, por suposto, risco ambiental, e o gasto pois é maior por parte da Xunta de Galicia, que é a que ten que actuar neste caso, en maquinaria pesada, en brigadas, motobombas, avións, helicópteros, etc. E iso que supón un gasto maior para a cidadanía que cando ten que actuar a Xunta con este despliegue. O que o Grupo Socialista, en canto ao punto 2, consideramos que hai cuestións como é o catastro que non debe recentralizarse e transferirse ao Estado, porque para nós é unha cuestión xa de coherencia co noso modelo de territorio. Entón, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención. Gracias. Bueno, a verdade que é a moción dá moito para falar, porque, bueno, é un tema bastante que dá moitos quebraderos de cabeza. Pero vou resumir, é dicir, hai algúns puntos nos que non estamos de acordo, pero digamos que hai un problema, é certo, que os concellos temos un problema, tamén é certo, e tendo en conta eso, pois imos votar a favor para que de alguna maneira hai que poñer este problema sobre a mesa e darnos un marco de traballo aos concellos do que podamos afrontar eses problemas. Por exemplo, ves por aquí que recarga o problema nos propietarios. Bueno, eu podo entender tendo unha parcela no medio do monte que non sepas onde é, pero é monte, pero hai parcelas ao lado das casas que tú, se tes unha propiedade, tes unha responsabilidade e sabes perfectamente de quen é, e ao mellor non che collen a carta porque non se molestaron en poñelas ao seu nome porque non lle interesa, e son deles, e se ao mellor ven unha expropiación aparecen rapidísimos propietarios, pero a hora de repartir os sobreciños para que limpien, aí non sabemos de quen é e non che collen as notificacións. Entón, eu creo que hai casos que non é tan fácil que, sabes, que nós temos unha responsabilidade, se tes unha propiedade tes unha responsabilidade, non? Se tes un coche tes que pasar unha ITV, tes un seguro, pois se tes un fincas, e en este caso son ao mellor ao lado de casas, sabes perfectamente onde as tes, e polo tanto eu creo que non é xusto que teñamos que pagar esos demais veciños.
porque, bueno, eso, despois cando te interesa ven que sabes a dicir que túa. Entonces, o problema eu vexo pois nas descoñecidos, no que pois eso, xente que ao mellor se foi, que non volve máis, que non ten familia e que realmente, pois eso sí que teñenos que, bueno, as ferramentas as hai, pero os medios sí que cargar todos nos concellos. Se agora é problemático, isto creo que se a tendencia mesma vai ir a máis e, polo tanto, canto antes se poña na mesa unha solución ou unha axuda para os concellos, mellor. Entón, bueno, tendo en conta iso, bueno, do catastro xa, claro, as competencias aí xa non entro, pero tendo en conta iso, que a problemática existe, imos a votar a favor tendo en conta iso. Gracias. Grazas, quenda de peche para o BNG. Nada, moi rápido. Agradecer as aportacións de todos os grupos, por suposto, que sempre é grato que a xente aporte e debata. Efectivamente, concordo que hai que abordar unha política forestal diferente e poñer encima da mesa moitísimas cousas que ata agora non están postas. Concordo con que decías, Mariluz, que efectivamente hai personas responsables en todo e hai personas que son moi irresponsables en casi todo tamén. Efectivamente, unha persoa que ten unha finca ao lado de outra casa ten que tela limpa e non esperar que lle veña a axudar o Concello nin a Diputación, nin simplemente, pero hai en casos que incluso sendo así moi próximas a vivendas, atopar o dono ou atopar é moi difícil, ou heredeiros, ou que digan, bueno, eu non vou, o que dixen antes, que hai persoas que se negan a limpar o que mira, o fulanito non limpa, eu tampouco vou limpar, pero creo que por eso temos que estar todos na mesma onda, por así decirlo, e a moción é o que pide un convenio entre concellos e a Diputación para mellorar a execución das obrigas sobre as faixas de xestión de biomasa. Entonces, por a nosa parte, agradecer e moitas grazas. Moitas grazas, pasamos á votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións, 3 abstencións, grazas, queda aprobado. E pasamos ao seguinte punto, que é moción do BNG para a mellora do sistema público de atención á dependencia e mellora do SAF. Instar a Xunta de Galicia a garantir un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias do Servicio de Axuda no Fogar e mellorar as condicións laborais das traballadoras elevando o financiamento por hora até os 20 euros. Exixir a Xunta de Galicia a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia garantindo o cumprimento dos prazos legais. Reclamar a Xunta de Galicia un incremento sustancial do investimento por persoa dependente ata acadar como mínimo a media estatal co objetivo de reforzar a rede pública de atención. Instar a Xunta de Galicia a reforzar as prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día para garantir o dereito a unha vellez digna. Sometida a votación, obtenso o seguinte resultado: votos a prol Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno PP, PSOE e Ribeiro en Común. Grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Gracias. Dende o BNG presentamos esta moción para a defensa dun sistema público de atención á dependencia e mellora ao servicio de axuda no fogar. Bueno, pues, presentamos a semana pasada, tristemente foi noticia a esta traballadora do fogar que foi asesinada no seu posto de traballo en Porriño, Teresa de Jesús se chama. Queríamos bueno, pues, rendirlle homenaje a unha persona que morreu no seu posto de traballo atacada por un familiar da persona que cuidaba. É un exemplo do precaria a situación en que traballan estas mulleres. A maioría son mulleres, prácticamente non hai homes no servicio do fogar, e pois por moitas razóns de tipo, bueno, digamos, tradicional, ideológico, de que son as mulleres as que cuidan mellor as persoas maiores ou enfermas ou dependentes. Nos preocupa a situación do servicio de axuda no fogar en toda Galicia, na que hai máis de 2.000 persoas que están esperando a que as valoren. Atendede que é importante. Por favor, 2.000 persoas que están atendendo a que as valoren, e cando a xente pide que as valoren é porque evidentemente xa están moi dependentes. Unha vez que teñen que esperar 361 días para que te valoren,
O sea, que tú cando tes unha persona, un familiar dependente, vas a esperar 360 días a que veñan a mirar se efectivamente é dependiente. É que isto non pode ser. En Galicia temos un problema de población, de pirámide da población, na que temos moita xente maior e non temos nenos. Temos moita xente maior, isto vai a ir a máis. Cada vez vamos a necesitar máis persoas que cuiden dos moitos maiores que temos na casa, maiores e dependentes. E aquí en Galicia, a nosa Xunta de Galicia, pois dalle igual que estén 2.000 personas esperando, que tarden 360 días en que os veñan a ver, e dedicámoslle 1.300 euros por dependiente, que é moitísimo menos que a media que está en 2.000. Vamos a ver, nunha sociedade que ten máis persoas maiores que en outros regións, comunidades autónomas, temos un montón de xente, necesitamos ese servicio, pero investimos moito menos ca media, invertimos casi 700 euros menos ca media. Deixámolos que esperen durante un ano e temos 2.000 personas que están esperando a que as veñan a ver. É necesario, no noso entender, que a Xunta realmente se plantee que a atención das persoas dependentes é un servicio público. É un servicio público, é unha obriga que ten a Xunta de axudar a cuidar estas persoas que traballaron toda a vida, moitísimos anos, e en condicións moi duras, para que hoxe en día teñamos as condicións de confort que temos. Entonces, nos queremos pedir que a Xunta, que realmente vexa onde está a necesidade, que deixen de cargar todo o que é o cuidado de persoas maiores e dependientes nas mulleres e que financien este servicio para que as persoas teñan dereito a unha atención digna. Instamos a Xunta a que garantice un financiamento suficiente para cubrir todas as necesidades das persoas usuarias do servicio de axuda no fogar, que reduzcan os tempos de espera e que incrementen dunha maneira sustancial o investimento por persona dependiente e que reforcen as plazas públicas e concertadas en residencias e centros de día e non que estén derivando os fondos públicos que pagamos todos, os que pagamos impuestos, para as empresas privadas. Moitas gracias. Nos estamos moi a favor desta moción, vamos a votar a favor, pero creo que sí que é obrigatorio facer un par de comentarios, non? Primeiro, sumarnos como grupo ao pesar pola tráxica asesinato dunha muller traballadora de só 48 anos a maus dun home que evidentemente está sendo investigado, pero todo parece indicar que foi tamén unha cadea de erros ou de despropósitos, entre outros, dar de alta do Hospital Álvaro Cunqueiro na área psiquiátrica a este señor cando evidentemente os feitos o atestiguan non estaba para dar de alta. Segundo, a petición que a traballadora fixo de que sentía medo do que despois foi o seu asasino. Entonces, bueno, evidentemente foi unha continuidade de erros que levou a este tráxico suceso e desde logo, o íbamos a decir en Rogos e si tal o repetiremos, pero xa aproveitamos para decilo, nos lle solicitamos ao goberno que se sume o Concello de Ribadavia as concentracións que está vendo por Galicia para mañá e se non é mañá, pois que sea outro día, porque non deixa de ser, e isto é unha reflexión, pero creo que é xusta facela, non deixa de ser unha traballadora dun concello galego que foi asesinada facendo o seu traballo. E me pregunto, unha pregunta retórica obviamente, que sucedería
si o morto ou morta fora unha policía local, por poñer un exemplo, que tamén é traballadora municipal, de outro concello facendo tamén o seu traballo. Creo que o trato institucional e o trato de concellos non sería o mesmo co que está sendo dunha traballadora. E isto entronca e implica unha carga moi fastidiada, pero moi real, e que evidentemente as mulleres traballadoras o viven diariamente, e máis cando é un sector non só feminizado, sino por desgracia precarizado. Pero máis alá diso, e de que vamos a apoiar a moción, si para reforzar o que o bloque propón, nos gustaría tamén afondar no que xa dixo Berta, e é que, evidentemente, a lei de dependencia en Galicia, que é competencia autonómica, é un despropósito tras despropósito. E non me leo máis, porque poderíamos estar falando da telenovela do centro de día que nunca chega a Ribadavia, que o propio alcalde votou en contra a unha iniciativa de Ribeirón Común no Parlamento para facelo no centro sociocomunitario, e agora recuperan a idea. Dicir, están xogando na realidade con unha necesidade moi crucial para moitas familias. Berta o decía moi ben, e que hai moitos expedientes sin resolver neste momento por parte dos traballadores sociais, que son os que teñen que catalogar o grau de dependencia. Moitos lle chega, sale nos medios, moitos lle chega a carta de que lle suben o grado e que lle dan dependencia total, lle recoñecen xusto cando morre. Entonces, non se pode permitir que a implementación e a execución da lei de dependencia sea unha tomadura de pelo para moitos galegos. Máis alá daquela bochornosa acto propagandístico encuberto nunha institución que fixo Alfonso Rueda con dependentes, creo que isto nos está abordando como de verdad o moitos veciños galegos e tamén votantes do PP merecen. E último, xa non me lío máis, pero sí que é importante remarcar, donde as esquerdas ven un dereito, a dereita ve o negocio. E isto é o resumo do que está pasando en Galicia coa lei de dependencia, coas empresas, que todos sabemos os vínculos que hai e con quen as hai, están facendo un negocio porque o dixeches ti moi ben, Berta, é que hai unha gran demanda, hai un gran mercado, en definitiva, en linguaxe neoliberal do PP. Como eles que están administrando e xestionando recursos públicos van a quitarlle diñeiro de gañar aos seus amigos nas súas empresas? O problema é que repercuten moi negativamente nos dereitos dos cidadáns, porque non é que se privatice ou lle deixen un campo aberto se fora unha xestión mellor e abaratar os precios, como di a falsa lei do mercado. Bueno, vale, pois mira, aforramos recursos públicos e gracias a que o xestionan unha empresa privada, pois é máis barato, a calidade se mantén e é máis barato. Pero non é así, non é así. O negocio tamén está nos concertos públicos con diñeiro público, que sería moito máis barato se fora de xestión directa. Se poden externalizar cousas, eu tampouco quero ser aquí un ortodoxo da xestión pública. A nova xestión pública xa fai moitos anos, décadas que adiantou fórmulas mixtas, pero isto non estamos falando diso, estamos falando de negocio puro e duro. E o vemos tamén en medicina, si empeorou o servicio público, evidentemente, todo o que é a sanidade privada sale reforzada. E como sempre, e de verdade, non me lío máis, pero como sempre, el laboratorio e el banco de pruebas está en Madrid. E de Madrid ven para Galicia. Nunca veu cousa boa. Nunca verá de fora remedio nin esperanza, que cantou Celso Emilio. Moitas gracias. Ben, o PSOE tamén non podemos deixar de lembrar con dor e indignación o brutal asasinato da traballadora Teresa do Saz de Porriño. Este crime visibiliza a realidade que moitas veces se silencia, a vulnerabilidade, o illamento
e a falta de protección que sufren as profesionais neste servizo. Non abonda só con reclamar máis investimentos, senón tamén é imprescindible garantir a súa seguridade, polo que o Grupo Socialista demandamos e pedimos tamén que conste en acta e que o Goberno tome medidas ante calquera alarma, ameaza ou indicio de risco que manifeste algunha traballadora do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Ribadavia e se actúe de maneira inmediata, aplicando protocolos claros e efectivos, sancionándose preciso os usuarios coa suspensión do servizo. A vida e a dignidade das traballadoras pois non pode estar en xogo. E volvendo á moción, o BNG ten o noso apoio, xa que compartimos a preocupación e o deterioro do sistema público de atención á dependencia de Galicia e a necesidade urxente de reforzar o servicio de axuda no fogar, tanto para usuarios como para traballadoras. Como ben di a moción, temos unha media máis baixa de investimento por persoa dependente, con agardas para valorar que superan os 361 días. Xa non quero mencionar a provincia de Ourense, que ten o índice de persoas maiores máis alto de Galicia, e cun financiamento insuficiente para garantir un SAF digno e sostible, o que afecta, como ben decía Berta na súa intervención, as mulleres, que son as que maiormente asumen os cuidados e as que traballan no servicio, dando este servicio. É intolerable que os concellos que teñan que asumir esta competencia que non é propia, sin o financiamento suficiente por parte da Xunta de Galicia. Sí. Sin entrar en debates, obviamente, a financiación haina, senón para este Concello sería imposible levar a cabo este servicio, pero como todo é mellorable, con máis financiación, obviamente nos podremos ofrecer un mellor servicio tanto aos usuarios como ás traballadoras, polo tanto, imos a votar a favor. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche para o BNG. Sí, moitas gracias. Gracias por todas as aportacións e por estar a favor desta moción. É efectivamente un tema que non é exclusivamente o Concello que ten que solucionar. Isto é Xunta de Galicia, que sí ten as competencias para legislar e para financiar adecuadamente un servicio para as persoas dependentes. Quedamos agradecidos de que estedes a favor. Nada máis. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade, grazas. E pasamos ao punto 10º, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello reclame a Xunta a realización do proxecto aprobado da nova Escola Infantil Galiña Azul de Ribadavia no Colexio da Alameda. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 24 de xullo de 2025, adoptou o seguinte dictamen. O Concello de Ribadavia solicita que a Xunta recupere e impulse o anteproxecto presentado e aprobado para a nova Galiña Azul no edificio do Colexio da Alameda. Sometida a votación, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, resérvanse para pleno PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. A exposición de motivos, tanto explicada en comisións como a recollida nesta propia moción, e que todos os grupos tiveron a oportunidade de dictaminar en comisión e que son todos coñecedores, creo modestamente que explica cronolóxicamente moi ben como foron os feitos nos últimos anos. Non vou a reiteralo. O que si está claro que queda demostrado que había un proxecto, haino, de feito, un anteproxecto técnico, había un orzamento, habíao, en este caso, para executalo no Colexio da Alameda. E non sabemos o que sucedeu entre 2021 e 2025 para que eso xa non sea unha realidade. Froito desta nefasta xestión da Xunta de Galicia, temos o que sucedeu en 2024, que 10 familias se quedaron fora, e evidentemente se ven ahora co parche que nos definimos así, parche do punto de atención á infancia mal chamado PAI no colexio anexo do CIP. Por certo,
cunha nefasta tamén xestión por parte de Xunta e Concello. Entonces, nós, desde logo, e con vocación constructiva, pero tamén deixando claro que os grupos da oposición temos que denunciar cando suceden este tipo de cousas, de que se dilatan os tempos, de que se lle minta a cidadanía, de que se lle promete unha cousa e que, ao fin e ao cabo, a solución real que todos e todas, creo, deberíamos saber que pasa por unha nova Galiña Azul nun edificio máis amplo, nun edificio mellor, sigue sendo necesaria. Entonces, o que vimos a reivindicar, xa non pedimos que se nos explique por que a Xunta paralizou un orzamento que tiña aprobado e que contemplaba a execución deste proxecto. Xa non buscamos entrar en polémica a non ser que o Partido Popular queira. O que sí queremos é traelo de maneira constructiva para que se volva a reclamar, porque non hai un só argumento para que non se faga nova Galiña Azul. Porque o do PAI é un parche, e o que non ten sentido é ter 2 puntos de conciliación, de servicio de conciliación á infancia, de 0 a 3 anos en un sitio e en outro. Eso non é a propia xestión pública, eso é antieconómico, ter 2 centros en vez de un. Por motivos máis que obvios. Entonces, creo, desde o noso punto de vista, que, evidentemente, se o goberno quere volver, primeiro, permitir que se aprobe esta moción e, segundo, o máis importante, levala a cabo, creo que vai a ter o apoio de todos os grupos, polo menos do noso, por eso traemos esta petición. Agardemos que así sea. Grazas. Bueno, un tema tamén é preocupación de todos. Incluso vou tamén incluir o grupo do goberno, imagino. Se din cousas que son moi certas aquí nesta moción, sobre todo que, empezando por esa desafección que efectivamente se fixo dese edificio e que creo que todos os grupos apoiamos, e que incluso creo que naquel momento foi co compromiso efectivamente de que aí se iba a facer a nova escola infantil Galiña Azul, aínda que non queríamos que se pechara ese colexio, pois apoiamos porque entendemos naquel momento que sería tamén bo para Ribadavia. Que pasou? Pois eu tampouco sei, pero sí que me dá moitísima pena que nin se levara a cabo o proxecto, e sobre todo dame moitísima pena o estado de abandono e de deterioro que está sufrindo o edificio ano tras ano. Entonces, oxalá, o noso voto, por suposto, vai ser a favor. Oxalá se poida reactivar este proxecto e, sobre todo, recordar que xa todos o sabemos que o 5 de setembro, pois comeza neste caso, para o que a Galiña Escola e as escolas infantiles comeza o novo curso escolar. Esperemos que este rematada esta obra que se nos prometeu que iba a estar e xa levamos bastantes atrasos, unha porque houbo que paralizala porque non estaba pois aquel aparcadoiro, houbo que cambiar, outra porque agora ven agosto e en agosto está prácticamente todo parado, os materiais serán difíciles se non chegaron que cheguen, eso tamén o entendemos, os tempos para eso, pero bueno, eu espero que este rematada e sobre todo que ningún neno quede fora nin da Galiña Escola, e bueno, se está o pai pois con esas 20 prazas imaginamos que estará cuberto a demanda. E por a miña parte nada máis. Grazas. Ben, pois o PSOE imos apoiar esta moción porque defende algo que non xa defendíamos, que a Xunta cumpra o compromiso e executúe dunha vez o proxecto da nova Escola Infantil Galiña Azul no edificio da Alameda, tal e como tiñan previsto nos orzamentos da Xunta de Galicia. O Concello de Ribadavia puxo o edificio a disposición da Xunta e 5 anos despois non se cumpre nada, 10 familias quedan sen praza e tiveron que marchar fora do noso Concello. O anunciado PAI non substitúe a unha escola infantil como é a Galiña Azul e non é máis que un parche con atrasos, erros e obras paradas, o que denota tamén unha falta de xestión absoluta por parte deste goberno e de responsabilidade. Non se pode garantir nin seguir xogando
coas prazas nin coas familias e non apostar tampouco pola conciliación neste caso. Imos apoiar a moción, como digo, reclamamos que se reactive o proxecto deste proxecto da Galiña Azul. Temos un edificio perfecto para encher de nenos, sexa máis ou sexa menos, pero está en abandono ou utilizado en forma de almacén. O goberno do PP o que fixo foi anunciar estas obras. A semana pasada o goberno de PP anunciou obras no pabillón do CIP ou IES, non sei a quen corresponde xa agora. Non entendemos desde o Partido Socialista por que non se fixeron anuncios tampouco do PAI, se iso non interesa anunciar. Entonces, nada, máis publicidade, máis propaganda. O noso voto vai a ser a apoiar esta moción, nada máis. Gracias. Bueno, como sabéis, o proxecto este era noso nun inicial na primeira vez que estuvemos neste goberno. Desde o momento que nos dixeron que non era posible, pois pusemos a traballar na solución do punto de atención á infancia e bueno, por ahora esa é a nosa solución, polo tanto imos votar a abstención. Gracias. Ben, grazas. Teño que recoñecelo e agradecer aos grupos que van a votar a favor, obviamente por coherencia, porque, como xa se dixo aquí, non é só Río Común quen defende esta cuestión. O que me sorprende, e desde logo esta abstención do Partido Popular me sabe a un voto en contra na realidade, ou a un argumento que non dan atopado para non apoiar esta petición. E o dixemos por activa e por pasiva. Non vou a entrar na xestión nefasta do PAI, que haberá tempo, haberá outros plenos, non quero perder o centro de atención en que a única solución pasa por unha nova Galiña Azul, un edificio de conciliación real e unha escola infantil real, e non o que temos hoxe, porque en caso contrario é certo, costaría máis, pero chega un momento que o mellor temos que buscar outras fórmulas. Desde logo é unha mala noticia para Ribadavia que o goberno desista con esta abstención de reclamar a Galiña Azul. É o que eu interpreto, e creo que o vai interpretar todo o mundo, creo que o vai interpretar a cidadanía, creo que o van interpretar as traballadoras da Galiña Azul, creo que van a interpretar as familias actuais usuarias da Galiña Azul, pero tamén as futuras, que van a saber que as plazas de conciliación en Ribadavia son limitadas e que un goberno que se abstén, polo menos nestes 2 anos que lle quedan, se abstén neste tipo de mocións, significa que non o vai a reclamar e non se vai a facer mentras o Partido Popular estea na Xunta e en Ribadavia. Entonces, creo que é unha mala noticia para Ribadavia e para moitas familias. Se dixo aquí que 10 familias se tuveran que ir, e é normal, e creo que vai a depender do curso. É certo, a veces hai máis demanda e menos demanda, pero creo que a solución parche do PAI non é a solución. E evidentemente se poden abordar as causas, pero esa xestión do PAI foi nefasta, ou siga a ser. Non sei se todos e todas sabedes, pero se volveu a parar recentemente. É unha telenovela que nunca se acaba. Se quere polemizar co tema, e evidentemente nós, o noso grupo, a veces hai que recordar que os funcionarios non lle poden ocultar información aos concelleiros, aínda que seamos da oposición, temos dereito legal a acceder á información municipal, e un funcionario que lle oculte información a un concelleiro que ya está preguntando é un delito grave e non o poden facer. E se o goberno municipal, por asomo, pode pasárselle pola imaginación, polo desexo máis profundo, pedirlle a un funcionario que lle oculte información aos grupos e aos concelleiros, é un delito moi grave. Espero que non sea así. O deseo, e estou seguro que non vai a ser así, pero que non se lle pase a ninguén pola cabeza. Entonces, nós temos acceso a información que se puxo en dúbida na
nas comisións e non vamos a entrar en polémicas sempre que o PP non entre en polémica porque creo que tampouco aporta nada esta moción, pero con que se pretenda entrar en polémica tamén non facemos tampouco vamos a mirar para outro lado. Ahora, eu que pediría un pouco de rigor na xestión, nas palabras que siguen en comisións ou pleno e que non se teñan tentacións pouco democráticas ou máis ben antidemocráticas. En todo caso, volvo a decir, me parece unha mala noticia, de verdade, me parece unha mala noticia, unha reivindicación. Eu agora non me apetece nin mirar porque me dá unha preguiza, teño que recoñecer cal eran as promesas do Partido Popular nos últimos anos, pero estou seguro que prometeron unha nova Galiña Azul. Que hoxe veñan aquí e anuncien con esta abstención que xa non a van a reclamar, creo que é unha mala noticia. Agardo que rectifiquen ou agardo que evidentemente hace un novo goberno na Xunta para que se poida levar a cabo. Grazas. Non son nin as 9:30 e estamos aquí, pero a tradición desta legislatura é que o punto de rogos dura máis que o propio pleno. Agardemos que non sea así. En todo caso, sí que o noso grupo intentamos ser escuetos, a veces non é posible, sobre todo porque no mes de agosto todos e todas as sabedes que non hai pleno, co cal evidentemente é moi difícil ser breve. En todo caso, comenzamos por algo que trouxemos no pleno anterior e é a petición por parte do noso grupo, e creo que polo menos falando naquel pleno despois de nós, os demais grupos concordaron en pedir maior respeto institucional ao alcalde, nomeadamente ao alcalde, que é quen lle compete esta labor, poderíamos decir a todo o goberno, pero sobre todo ao alcalde, maior respeto institucional cos concelleiros da oposición. Evidentemente, vostede, alcalde, ten maioría absoluta, pero nós tamén, moi modestamente, sobre todo nós, pero tamén representamos a ciudadanía e somos representantes democráticos neste pleno. E cando se fai posicionamentos públicos en nome do Concello, o lóxico sería antes falalo cos portavoces ou cos concelleiros, que tampouco somos tantos, e decir, mira, me pediron un apoio institucional tal colectivo, bueno, pues informar os grupos. E sucedeu que, por exemplo, fago unha mención, cando ademais hubo posicionamentos públicos de diferentes grupos a favor da folga no comercio de supermercados na provincia de Ourense, a nos chamou a atención que aparecera o apoio do Concello, e eu preguntando a outros concelleiros non tiñamos constancia dese apoio institucional, mas ben era un apoio dun goberno. E creo que non costaba nada un WhatsApp, porque que era obvio que íbamos a apoialo, non? É simplemente unha comunicación informal. Poderíamos decir o mesmo de que estuvera aquí todo un secretario xeral pertencente á Consellería de Emprego, secretario xeral de Migración, estivera en Ribadavia, e os grupos eu meterei a posteriori, non teña constancia. É probable que o mellor eu non pudera, pero o mellor podía ir alguén do seu do bloque. É dicir, eu falo do procedimento, o procedimento democrático e de respeto institucional, e ter en conta aos concelleiros, porque é increíble ter que a estas alturas aclarar conceptos. Unha cousa é o goberno e outra cousa é o Concello. O Concello é a institución, e a institución forman parte os funcionarios, os traballadores e os representantes políticos, que somos os 13 que estamos aquí. E outra cousa é o goberno, que son 7. Entonces, é importante, é triste ter que decirlo, pero xa chove sobre mollado, e o pedimos, que foi tamén moi grave o que sucedeu coa rede de xuderías, e, sin embargo, señor alcalde, vostede, a pesar de que eu creo que dixo, creo que recolla ata que vostede no noso robo tomaba nota desta petición de mellorar o seu talante democrático respecto ao trato aos grupos, e vostede, sin embargo, non tomou nota, non? Pero, bueno, o volvemos a reclamar.
Sí que temos unha pregunta que facer e un rogo en relación ao talante institucional, e non o quixemos facer na anterior, pero si o facemos nesta. Nos gustaría saber se vostede naquela asamblea xeral da rede de xuderías, como alcalde, pero tamén como presidente da mesma, pero tamén como alcalde, defendeu a declaración institucional que este pleno aprobou pedindo o desbloqueo da axuda en Gaza. Nos gustaría saber se así o fixo, e se a resposta é negativa, facemos un rogo que o faga na medida que as vacacións, o mes de agosto, que é inhábil para moitas administracións, e para este ente o mellor tamén, non o sei, descoñezo a axenda, na medida que poidas tamén o faga. Se non o fixo, xa, desde o noso punto de vista é unha demanda que, por desgracia, está diariamente nas nosas casas a través das nosas televisións. Respecto mismo, e fago a incidencia, porque esta falta de respeto institucional ten moitas ramificacións. Cando o alcalde se posiciona xunto con outros alcaldes, o alcalde de Ribadavia falo, se posiciona xunto con outros alcaldes demandando unha nova política enerxética e o demanda o Estado, nós creemos que iso é algo que debería competer o pleno e que vostede, evidentemente, vai a salir blindado porque ten maioría absolutísima. En todo caso, é unha competencia, un debate que debería ser abordado previamente no pleno e despois vostede si tería legitimidade para facelo, pero vostede, legítimamente o alcalde de Ribadavia, non me parece legítimo que o faga. Creo que, iso sí, o que si lle pedimos é que tamén lle faga esta petición non só ao goberno do Estado, sino ao goberno da Xunta, porque na realidade grandes competencias en política enerxética son da Xunta, e sin embargo, si este grupo de alcaldes no que vostede forma parte lle fai esta petición ao Estado e non lle fai a Xunta, calquer veciño pode detectar que hai unha instrumentalización do cargo institucional, e agardemos que ese non sea o caso. E xa concretando máis rogos, o decimos en redes, pero creo que tamén é xusto dicilo en pleno, a situación do camiño fluvial é un auténtico desastre. Supoño que fixeron aquela carreira a Arnoia porque era un deporte de alto risco ou de deporte extremo que se chama ahora, e o meteron nesas fochancas, pero para pasear diariamente non é o mellor escenario, a pesar de ser unha paraxe desde o noso punto de vista moi bela. E nese sentido tamén lle pedimos, o reiteramos, o dixemos en redes sociais, creo que vou decirlo tamén en pleno, como vicepresidente que é da Deputación, lle reiteramos que a Deputación inclúa o noso municipio no programa que anunciou no inicio do verao de esa ruta en barca que si hai en Arnoia e si hai en Castrelo, e dous concellos lindeiros a través do Miño con Ribadavia, e sin embargo Ribadavia non gozamos desa ruta, cando sin menoscabar en absoluto, porque Castrelo e Arnoia son dous concellos moi bonitos e que teñen un gran encanto, pero creo que a atracción para moitos turistas que van tanto a Castrelo como a Arnoia e todos pasan por Ribadavia, co cal non entendemos como Ribadavia non está nesa ruta da Diputación. Teño tamén outra pregunta, anotea se fai favor, é unha pregunta moi rápida. Nos gustaría saber se a obra da Portalaxe, que estaba financiada por dous municipios e que se puxo tan en valor como se fora unha novidade a colaboración entre dous municipios, se está rematada. Nos gustaría saber ou hai unha segunda fase, na parte de Ribadavia se vai a facer algo máis. É unha pregunta nos facemos nós, pero que algúns veciños tamén nos fan, vale? Por eso a preguntamos. En relación, xa se dixo aquí durante o pleno, pero a nos tamén nos chamou poderosamente a atención o anuncio das melloras de pintura e algo máis que vai haber no ximnasio do CIP, 40.000 euros era o orzamento.
nos vemos que o investimento da Xunta na provincia foi de 5 millóns, en toda Galicia foi de 106 millóns, e que hai moitos atrasos nas melloras reais de outros colexios do noso municipio por parte da Xunta. Nos o que sí que pedimos é que vostede, ademais de ir ali a fazer a foto dunha xestión que fixo a Xunta, nos gustaría tamén que lle reclamara a Xunta que acelere un pouco os trámites e o antes posible faga melloras. Xa enunciamos cales. Non sei se finalmente un propietario privado adquiriu o solar anexo ao CIP, que tantas veces trouxemos aquí para que o adquirira a Consellería de Educación, ou financiara a adquisición ao Concello. En todo caso, nos creemos que hai melloras no CRA que facer. A única mellora que fixo a Xunta de Galicia neste curso nos CRA foi poñer placas identificativas de que os CRA son da Xunta. Bueno, pois eran horas. Algún profesor ou algún membro da directiva do CRA ainda se enterou agora que os CRA son da Xunta, porque no anterior goberno de coalición parece que eran nosos e todo nos reivindicaban todo. Agora, desde que chegaron as placas, non se reivindica nada neste Concello, quizás é pola placa. En todo caso, as melloras que nos reclamaban a nós e que eran da Xunta siguen existindo, e, sin embargo, non se fixeron. Pedimos, como rogo, eu creo que sí que é importante que se faga. E xa, en última instancia, se nos dixo en comisións que se iba a facer o acto de Castelao o día 13 de agosto. Nos pedimos que se consensúe previamente antes de anunciar e organizar a data ou a hora. Nos, un mércores, creo que era as 11, dixo Yolanda, ás 11 non vamos a poder, e se pudera ser a outra hora, por exemplo, de tarde poderíamos, sabendo que a calor é fastidiada, sabendo que quizás institucións externas tamén teñan a súa propia axenda, pero mellor tampouco corre presa facelo o 13 de agosto e se pode buscar unha data, evidentemente. Nos o pedimos, porque, evidentemente, dentro da nosa modesta de ser da oposición, tamén creo que é importante que ese acto este arroupado na medida do posible por todo o pleno. Eu creo que, bueno, sería óptimo, non? Ou polo menos intentalo. Tan importante como que veña alguén da Fundación Castela ou alguén da Dirección Xeral de Cultura ou quen sea. Eu falo por decir. E de último, xa non me lío máis, xa recordar o de que Ribadavia se suma as concentracións pola traballadora asesinada. Pido que se insista, se vixile o casco histórico, xa que se sigue estacionando mal e a veces é grave. E, vamos, non sei, pregunto se xa non hai convocatoria de auxiliares de policía, por exemplo. É a última pregunta que lle quería facer. Non sei se hai convocatoria de auxiliares de policía, pero sí creo que se isto siga así, na medida do posible, non sei se agora hai tempo de facer unha modificación, pero para 2026 o mellor toca crear dúas plazas. Digo dúas porque creo que tampouco máis farían falta, pero algunha plaza de policía, unha ou dúas faría falta crear en Ribadavia, porque vexo que hai unha desida total, non sei se é buscado ou non, pero sí que vexo que a uns se multa e a outros non, e isto se está empezando a chegar á rúa, non? A uns se multa e a outros non. Bueno, pode haber a excusa de que non sempre nin a todas horas hai policía, pero creo que esa excusa vai perdendo forza. E, por último, sí, o último rogo, este sí que é un rogo. Pedimos, porque xa estamos no Ecuador, xa pasamos ao Ecuador da legislatura e aínda non se convocou, vostede como presidente que é do cuadroado de Presigueiro, aínda non se convocou ao cuadroado. Entonces, máis alá das disputas veciñais, bueno, creo que os grupos temos dereito a opinar no foro pertinente que é o cuadroado. E en todo caso, se non se pode formalmente convocar ao cuadroado, que creo que si se pode, eu o que si lle pido, e o pido en nome de Rebelión Común, e o único que pode facelo o alcalde vostede é que convoque unha reunión, se chame padroado ou se chame de outra maneira, pero unha reunión cos veciños e representantes municipais e, por suposto, do goberno para abordar a situación de Presigueiro. Sen máis, agardo a todos, a todas, tamén os veciños, pero tamén os compañeros da corporación, que teñades
volverá, ou polo menos o mes de agosto. Gracias. Me explico, non era con ánimo de polemizar en absoluto. Si son consciente diso, de feito, o que si teño claro é que era reciclado, por decirlo de alguna maneira. Pero a pregunta é que moitas veces, o que nos preguntan os veciños, non é no contido do proxecto, que o teño claro, sino que é certo que decían que se hubo algún tipo de mellora, eu non vin o final de obra, vin o proxecto, pero non vin o final de obra, non vin, polo tanto, se só se contemplaban pluviais, e, sin embargo, os veciños insisten que había moitas tuberías, e o mellor dixen, bueno, o mellor, vou preguntar no pleno, porque o mellor hubo a típica mellora de obra, e se incluíron separación máis alá de pluviais, se incluiu algún tipo de tubería para mellorar a presión da auga ou de suministro ou de saneamento. Isto por un lado, e por outro, si se contempla, porque é certo que unha cousa é velo no plano e outra cousa é si se contempla algunha zona máis nesa mellora que eu decía, non no proxecto, xa sei que non. Vale, gracias. Se me permite, reitero o rogo, eu entendo que o presidente da Fundación Castelao é importante que estea, estou totalmente de acordo, pero mellor pode outro día a esa mesma hora, pode un sábado a esa hora, ou pode ese mesmo día un pouco máis tarde, que mellor nos facilita a outras xente asistir, e non ás 11. O digo, porque ademais ás 11 é a metade da mañá, e incluso, bueno, xa sei que ás 9 sería un despropósito, pero a veces ven mellor ás 9 que ás 11. Xa me entendo o que quero dicir. Eu creo que se hai vontade se pode, bueno, sei que a veces, eu sei o que é conciliar con diferente xente, pero creo que é importante que vostedes fagan o esforzo e o propio presidente da Fundación o faga, eu creo que pode entender, pero bueno, eu creo que lle gustaría a Fundación Castelao que ali tamén estuéramos os grupos da oposición todos, creo que lle gustaría, porque lle dá máis legitimidade ao acto. Grazas. Sí, gracias. Bueno, eu vou a facer un rogo moi rapidamente e logo vou a deixar os demais rogos e as preguntas para Maite porque me teño que ausentar. Entonces, volvendo ao tema de Castelao, que nos parece super importante e genial que poida vir o presidente da Fundación Castelao, o que vai a ser moi importante é que antes deso adecentemos aquelo un pouco, porque está ali o pobre home no medio dos propiaños cheo de silvas, horrible, horrible, o sea, que por favor, antes de o día que se faga a inauguración da estatua que quedou moi bonita, pequeniña, pero moi xeitosiña, pero aquilo hai que adecentalo, porque está ali metido nos escombros, entre silvas.
e se non, parades e mirádelo, porque ali eu pasei ali, vivo ali vivo ali cando non vivo na Franquerán. Nada máis, solamente, bueno, agradecer a todo o mundo e desexarvos a todos boas vacacións, e se as tomades, me teño que ir, o sinto moito. Moitas gracias a todos. Bueno, sigo eu entón. Falouse xa en comisión sobre a obra do pabillón. Eu quería saber se hai prevista data para que comecen as obras. Despois tamén se falou da Galescola. Temos previsións de alumnado para este curso. Decir que está anunciado o concerto de Herdeiros da Cruz para o Castelo. Bueno, evidentemente o goberno coloca eses espectáculos onde quere, pero non me parece un lugar axeitado para colocar este tipo de concerto. Igual quedaba, pero bueno, igual quedaba mellor noutro sitio, mesmo na esplanada do IES. Sígueme chegando queixas bastante importantes de Santo André por acumulación de basura que hai naqueles contenedores, que aparecen colchóns, aparecen de todo. Pero bueno, últimamente repítese bastante por moitas esquinas do Concello. O BNG está reiterando moitísimas veces que se poden quitar aqueles contenedores, porque crean un feísmo para algo moi importante que hai ali, que é o Museo do Viño. Por favor, sinalíceno, xo pedín. Por favor, retiren os contenedores. E depois tamén me chegan moitas queixas no mesmo pueblo, porque ás 2 da mañán ou máis, pois hai un establecimiento que, claro, fai ferias e fiestas, e botan fuegos e foguetes e bombas e todo, as tantas, supoño que con permiso, quero pensar que con permiso, ou que nos bota. Pois esas queixas cheganme bastante de xente que vive ali, de xente que vive ali, en Santo André. Despois, a rúa desde o Xestal hasta a carretera está en moi mal estado, desde o Xestal, desde o campo, a que vai que ahora xa é a avenida Castelao, non? Enlaza co... Bueno, empeza máis... Bueno, chega eso, está en moi mal estado, hai que darlle un repaso. Sigo apoiando os compañeiros. Esa foto incluída do concelleiro de Deportes e do alcalde nunha obra da que nós non tiñamos idea cando foron as comisións a semana pasada, home, xama un pouco así relincha, por así decirlo. Entonces, por lo menos que nas comisións por lo menos que se nos diga estáse facendo tamén unha obra, ou a concelleira de obras ou de deportes, que se nos comente, para que despois cando digamos, é que despois os veciños rinse de nós tamén, porque din, hombre, ti como concelleira non sabías eso. A veces dignos así, non se rin, pero bueno, bueno, o reloxo, a min gustaríame que, non sei se é moi caro o arranxo, non se pode facer, pero a min gustaríame que o reloxo do Concello que voltase a funcionar, sobre todo agora que ven moita xente de fora e mira, non crea unha imaxen fatal. A parte de pedir a concentración pola traballadora asesinada, por suposto, ao que nos sumamos, se hai, quería que me contestaran se a vai haber. Tamén pediría un pouco de atención aos concelleiros do grupo de goberno cando se está tratando un tema tan importante como se tratou este, que foi un asasinato dunha persona nun domicilio, dunha persona que estaba traballando. E me consta, e o vou dicir aquí, que neste concello ten habido queixas no servicio, me consta, entonces a concelleira que tome nota, que ten habido queixas sobre casos que se producen, non vou dicir de que, e a solución non é mandar a outra traballadora, é cambiar esa. A solución non é esa, hai que actuar de outra maneira, porque esa persoa está indo a cumplir co seu traballo. E non só é violencia, senón que pode ser acoso ou o que sexa. Non se lle pode dar a cara, a volta, non se lle pode dar. É dicir, vai outra e ti non vayas. Non. Esa non é a solución. Entonces, pido que, por favor, non se silencie este tema por todas as traballadoras do SAF, do noso concello principalmente, e as demais tamén,
pido por favor, grazas. E se me contestan se hai unha concentración, nos sumamos. E depois facer unha pequena reflexión sobre a nosa MIT, que para nós é moi importante. Incluso pedimos que se declarara ben de interese cultural. Non sei se se fixo xa algunha xestión sobre isto. A MIT ten un público bastante fiel, aunque a moitos non lle pareza, bastante fiel. E quero lle mandar desde aquí o meu recoñecemento á nova dirección, porque afrontou nun momento difícil esa transición de coller este ano a dirección da MIT, nun momento que tamén xa chegou un pouco tarde, onde seguramente moitos espectáculos xa estaban en outros lados, e ainda así foron valentes e levaron unha vez máis a MIT ao lugar que creo que lle corresponde. E seguimos recalcando que para Ribadavia é un evento moi importante e ten asistentes, público moi fiel, e creo que os vais seguir tendo. Por tanto, temos que apostar por a MIT e por a cultura. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. En primeiro
Bueno, hoxe fixe un exercicio de contención e de ver como esta xente, e así xa o fago, como esta xente nos toma o pelo. O sea, eu fago este rogo. Eu non sei se vimos aquí a que nos vacilen, polo menos a mí non me van a vacilar, pero eu digo con todos os respectos aos demais grupos. Os acordos que se aproban. Eu non sei se acordades que había aquí un centro, os que somos maiores non nos acordamos, que había aquí unha, bueno, era un totum revolutum de cousas, que vendía de todo. Entón lle pedías Luces de Bohemia, que era o libro, e che decía, non teño, pero teño de 60, de 80, de 90. E estes fan o mesmo. O sea, chegamos aquí, traemos mocións, e que as apuntei, porque por iso funcionamos así hoxe. Pasarlle o catastro a Xunta de Galicia. Esta xente que é a que brama contra o goberno de Pedro Sánchez, que si le pasan todas as competencias a non sei quen, a non sei cuánto, que vende a España, e chega aquí e colle e botan, eso se quedan tan tranquilos por darvos a vosa razón, sin problemas. E se traedes mañá financiación singular para Cataluña, tamén a votan. O sea, dá igual. Pero é que xa o colme xa non é eso. Chegamos aquí, falamos do SAF, collen e votan a favor cando eles son os responsables delo e son os responsables de que funcione mal, de que non se valore a xente. E o que dixeches ti anteriormente, claro que hai cousas graves que pasan aí últimamente, entre outras que haxa traballadores e traballadoras que nas redes sociales compartan vídeos xenófobos e cousas por o estilo. Eso como temos esta xente, como son xente afín a eles, e dá igual. Pero isto ocurre no servicio de atención a domicilio, e non falo das traballadoras que están na casa, falo das outras, as que teñen que dar exemplo. E isto ocurre. Entonces, aquí ocurre de todo. Entonces, eu fago rogo de que non nos tomen o pelo. Nos quedamos tan panchos como oposición que esta xente colle nos diga. No, é que ese señor, eu diga e non se ruborice, porque iso é o que dicen na calle, eso sí que o vemos todos. Tanto dá igual, diche que sí, 8 como 80, el nunca dice que non há nada, e dá igual, aquí fala do mismo. O sea, chegamos aquí, instalan unha cuestión que ademais, sobre todo o BNG, que foi o que fixo a proposta, a mí me sorprende que non teña máis vehemencia con eso, eu digo con todo o respeto. O sea, facedes vos unha proposta, non informan de nada, colle e aparece ali plantificado un señor que pode ser Castelao como pode ser o Carrabouxo, porque se o miras según a perspectiva te podes atopar con eso, non o digo eu, o dice moita xente, e que, por certo, xa está dañada, xa está con pintadas ou con cousas rayadas, etc. E nos decides, con toda a jeta, que vamos facer o día 13, cando as vacacións están sobrevaloradas, porque, claro, viene el presidente de la Asociación de Castelao. Nos parece moi ben. Home, pero digo eu que os concelleiros e concelleiras desta corporación seremos tan importantes ou cando menos iguales que ese señor ou que outro que poida vir, porque de momento somos máis importantes que esas personas. E a mí me dá igual que veña como si ven o ministro de non sei que, habrá que ter un pouquiño de decoro co que representamos aquí, porque claro, facelo de agosto, 13 de agosto, non se podía facer en setembro. Ou corremos tanto para poñer unha figura ali mal posta e agora temos que facelo 13 porque ven ese señor e non pode ver ao millón en setembro. O dudo que non poida ter un encaixe en setembro. Entón, é unha tomadura de pelo, sinceramente, é unha tomadura de pelo. Porque é como dicía alguén, oiga, e se vades facer isto 13 de setembro, que nadie o sabe, pois poñade a figura cun pouquiño de tempo anterior, para poñer como a puséchedes, e que queda así, digo eu, entre outras cousas porque non estaría deteriorada. Podes ir a velo, porque eu vou por ali, vos puséchedes aquilo ali, que se podía poñer ali como na rúa empeza abaixo, non ten por que ser nesa zona, ali donde non ven ao caso, nin sei quen diseñou esa idea, porque, home, aquí hai técnicos municipales, coño, preguntadelle algo, de vez en cando, porque non lle preguntades nada, de nada, absolutamente, eso sí,
Cando hai marróns, os pasades a eles. E falando deso, o alcalde, é o que digo eu, é que ven aquí e nos toma pelo. O sea, vale, vades ali a facervos a foto de que está despintando o pabellón, o ximnasio do pabellón, unha cuestión que non é nin do Concello. E digo eu, que eso xa puxemos nós, pero digo, e cando haxe un problema no colexio, que vai ir tamén o concelleiro de deportes e ti vades ir ali a resolver o problema dos veciños? Ou lle vades decir, como cando cerrou de arriba, que era unha cuestión de educación? Porque so hinchou a ti, alcalde, na reunión que tuvemos. Na reunión que tuvemos cando se cerrou o colegio, os pais e nais e os profesores lle dixeches, es que isto é unha competencia de educación, eu vou facer o que diga educación. E digo eu, e vamos ali a vender o que tal. Bueno, cada un, xa teño dito moitas veces, cada un pon o seu nivel donde quere. Algúns os traspasamos, outros non. Ahora ben, digo, xa que alardeamos de tanto deso, que pasa ca obra de... Eso xa é unha pregunta, que pasa ca obra da Veronza? Porque se quitaron as vallas, non se fixo nada, que quedou? Ahora quedou así, despois de 2 anos, que é como o reloj. Porque se quitamos as vallas, sin poñer a valla que tantos problemas tiña, sodes unhos auténticos incapaces. Porque as vallas se quitaron, podédelo comprobar. Entón, a xente dice, home, se era por unha valla, resulta que quitamos as vallas e non a poñen. Eso non o digo eu, tampouco, só hai que ir a preocuparse. Entonces, non sei se ahora é que se podían quitar as vallas antes, polo menos, se era así, as quitarades antes, que non dábamos esa imaxe, lamentable. Esa xa é unha obra que desde logo non vades facer fotos, Desa non vos vexo nin a ti, nin a él, desde logo ali fai 2 anos e pico que non aparecedes. Despois, co pabillón, se acaba de preguntar a compañera do BNG, cales son os plazos? Non nos podes dar, é que xa os deches anteriormente. Tiña que haber 6 meses de execución de obra, se non recordo mal, tiña que estar en novembro finalizada, e digo eu, se está xudicada ahora, estamos en agosto, cando vamos a finalizar? Vamos a finalizar en tempo e forma? Ou vamos a facer a mesma chapuza que levamos feito desde que empezamos con esta obra? Porque nós fixemos unha proposta clara. Non pasa nada por recoñecer que unha cousa se fai mal ou que xa plantexan mal, que xa temos dito no Concello, e iniciar o ano que ven. Non pasaba nada, e seguramente tendes a capacidade de negociar ca Xunta un novo convenio. Ahora, facer este convenio desta maneira, atropellada, xa teño dito moitas veces, vades a ocasionar problemas aos funcionarios e vades a ocasionar problemas ao Concello. Porque recordo que si agora, ao mellor, de repente, agora xa variaron as condicións, pero aquí hai que pedir un crédito para esa obra, ou hai que facer unha cuestión para adiantar os cartos que nos dá a Diputación. Eso se fixo, pregunto, se fixo tamén, porque eso tamén retrasa, supoño, que a cuestión. Digo eu, non o sei, pregunto, xa, porque isto, de verdad, que é unha, como digo eu, é unha tomadura de pelo, e chegamos aquí, decimos o que nos dá a gana, e punto. Outra cuestión relacionada con, non con obras, pero sí con servicios. Outro día, alguén do Concello saliu, bueno, vos poñen a caldo, o que pasa que non se atreven a decírvolo, non sei por qué, non sei por que extraña razón, nas redes non vos poñen, bueno, eu sí que sei por qué, pero por detrás vos poñen bonitos, por non decir, de incapaces para arriba, e que lle metedes cada sachazo, tanto de lixo, ahora mandades o lixo con 19 euros, e que vou a eso, con 19 euros cada trimestre, e así facedes a xente tonta, son 19 euros, e cada tonta, só me cobran 19 euros, que feliz son idiota, pero é un trimestre, señor, é un trimestre, por 4, suma, e sigue, sodes moi listos, pero pensades que os demais son tontos. Entonces, falando deso, outro día salides aquí a presumir do servicio, de non sei que, de non sei canto, e resulta que o servicio que temos na Foz funciona, porque non funciona. Ali, aquelo, alguén vai por ali. Aquelo é un escándalo. É un escándalo. Se non tedes o escándalo no pabellón, o tedes ali. Entonces, o punto limpio. Se non está un escándalo no punto limpio, está no punto limpio que é o do pabellón de deportes.
Entonces, digo, vai funcionar algunha vez eso, alcalde? Porque está en maus da Diputación. Xa que nos suben a tasa, supoño que tamén teremos que dar mellor servicio. Dos contenedores hai que recoñecer, xa vin que repoñen algún, porque, como dixo Miguel, que tiña toda a razón, e nós o levamos dito por activa e por pasiva, estaban feitos un Cristo, falando claro. E, por certo, outra cousa, e xa remato, pero se non podíamos votar aquí toda a noite, porque é moi bonito vir aquí a probar todo e non decir nada do que está mal, que son moitas cousas, moitísimas cousas neste Concello. Vostede dixo que se limpiaran os contenedores, vale? E eu lle digo que en parte decía a verdade, en parte non decía a verdade, porque non se limpiaron en todo o Concello. E eu lle podo demostrar que non se limpiaron en todo o Concello. Entonces, cando lle preguntemos algo, diga, polo menos, toda a verdade. Porque hai zonas que si se limpiou, pero hai outras zonas que levan sin limpiar máis dun ano. E xa yo dicen nas redes sociales, non fai falta que yo diga eu, os poucos que se atreven a decirlo, os poucos ou as poucas. Pero é de verdad, non se limpiaron os contenedores en determinadas zonas. Entonces, hai que controlar esa situación, entre outras cousas, porque a ninguén se lle escape, non nos veñen a limpiar os contenedores gratis, que nos los cobran, que vamos ver tamén como se fai esa gestión. E outra cousa, unha última cousa. Esta xa é de carácter, é que eu o avisei, é claro, mandarlle a xente que colla e teña que ser o propio administrado o que vaya a xestionar o tema do lixo para darse de alta si non está dado de alta anteriormente ou si está que o faga, me parece unha cousa que non ten xeito nunha administración. O sea, eu como administrado, primeiro, eu non teño a obriga de ir ao banco se non quero domiciliar o recibo. E se o tiña domiciliado e non o quero domiciliar, pois terá que ser o Concello que me pasa. Non teño que estar eu preocupado de ir a domiciliar a basura e se non a domicilio, que pasa? Non lle cobrades a xente? Pregunto, porque a mí me fai moita gracia a forma de funcionar desto. Eu xa sei que dá traballo o Concello, pero, home, que peso estades aquí? Porque para decir, as festas, oye, ingresades se queredes, outro, ide cambiar o banco si tal, eso o fixéchedes. Saliu un escrito, non o digo eu, saliu un escrito onde lle decía desa xente que tiña que ir a cambiar, é que vos sorprendedes esta vos. É que non sei se sodes conscientes a veces do que facedes. É que Mariluz pon cara de sorprendida, non tal. Como? Como? Domiciliar é un acto que tens que facer ti mesmo. Vale, sí, perfecto. Pero se o tiñas domiciliado, ti non lle tes... Ti terás de que mandar unha comunicación ás persoas, a eso vou, a cada administrado para facer esas cousas. No. Sí, podes. Pero non é facer un escrito así desa maneira. Non sei a quen. Ben, moi ben, e a protección de datos onde queda? Tu consultei, non veño aquí a soltar tonterías, o fará mal a Diputación, e se o fai como fa, desde logo na Diputación hai moi poucos que vos dicen as cousas, como se dicía antes,
Claro, xa, sí, e ti pasas un listado de personas que se cobran e quero che decir eu a ti. Sí, e quero che con nombres e apellidos, e quero che decir a unha administración, quero che decir eu sin autorización de cando queiras, cando queiras. No, Nacho no. É que non o poder facer, hoxe con calquer cuestión, e o sabedes, con calquera. Entonces, o lóxico, que é o que estou dicindo eu, é que o administrado lle chegar a eso que estás dicindo ti, que ten que pagar o lixo que lle corresponda, e abaixo lle poñas ti, si queres, ou a Diputación, ou quen sexa, lle poña, ten vostede a posibilidade de facer isto, se o ten feito, ou isto, ou outro. Eso é o que teñen que facer, e é o que non fixeron. Vale, entón, eu cando digo as cousas non as digo, xa sabes que eu non veño aquí a soltar tonterías, porque non teño nin por qué, nin por que non. É máis, non as solto antes, e non as digo antes, para que os veciños non se boten máis aquí. Mira se hasta un é responsable, porque se fora ao revés, aquí había un Cristo monumental. E é verdad, e non nos miredes así, porque se nós fixéramos estas chapuzas, aquí habrías de Dios. E sobre todo cando lle chega, porque, oye, os que son os comerciantes e demais, vamos ver tamén, explicarlle, nadie lle foi explicar o que é trimestral tamén. Entonces, cando lle chegue, falamos. Entonces, eu só estaba apuntando esas cousas, que non as apuntei aquí, as apuntei antes. Pero bueno, aquí, como pasa de todo, últimamente, pois bueno, un se sorprende. Antes se guardaba completamente calquer mínima cuestión, e agora, bueno, en fin, é igual. Eu preguntei todas esas demais cuestións, a ver se me podes responder, e se non,